O pasado 5 de xaneiro, a Policía Local de Pontevedra tivo que desalosar as prazas de Méndez Núñez e da Verdura por aglomeracións de xente. Nesta última praza, a situación repetiuse 4 días máis tarde. Segundo os axentes, en ambas jornadas as actuacións producíronse polas numerosas reunións de xente moza. Queremos dicir que este desaloxo se produce por cuestións que non teñen que ver co tema da hostelería, posto que a hostelería xa estaba recollendo prácticamente pechada cando se produce o desaloxo, e a Policía Local o vincula con quedadas de rapaces no entorno destas prazas. Entre os desaloxos da Praza da Verdura e o de Méndez Núñez, a Policía Local tramitou un total de 11 denuncias, 9 delas por non levar a máscara e 2 por beber en vía pública. A estas sancións hai que sumar outras 49 que se produciron ao longo da semana pasada, a máis rechamante a dun mozo de Madrid que se achegou a Pontevedra para, presuntamente, renovar o carné de conducir. Se trataba dunha persoa que viña de Madrid, se localizou no entorno da rúa Joaquín Costa sobre as 2 da mañá, e o que dixo e o que manifestou é que viña a Pontevedra a renovar o carné de conducir porque en Madrid era imposible facelo, posto que estaba todo cheo de xente. Entre as 60 denuncias que se tramitaron a semana pasada destacan tamén 18 por incumprir o toque de queda, 5 por saltarse o perímetro, outras 5 por desobediencia e 6 por reunión de non conviventes. Ademais, a Policía Local sancionou tamén a 2 locais de lecer que estaban abertos fora do horario permitido.